comienzo esta 6ª charla de as 13 xornadas de información sociosanitaria que organizamos aquí no Concello de Outes. Como sempre, e antes de nada, dar as grazas ao Concello de Outes, ao Centro Social, ao Centro de Saúde, a Disbismur, Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros. Este é o detalle que lle regalamos, en este caso, a relatora que ven hoxe, despois o vemos con calma, é a Ponte dos Rusos, está aí ao lado, cando te animes, pois o explicamos. A Asociación Cultural Terra de Outes nos fai o panel, aquí Vicente, que lle damos as grazas persoalmente, que xa nos ten aquí na nube antes de que acabe a charla. A Xerencia de Xestión Integrada e a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, que tamén se incorporou a colaborar con nos. Comentar que a charla de hoxe, porque este sabedes que é o 13 ciclo, pero é a número 102, desde que empezamos en esta aventura. Bueno, e hoxe temos a sorte de contar con Marta Capeán Souteiro, ela é traballadora social, ten unha consultoría e, bueno, espero que todas as dúbidas que temos, eu personalmente teño, mirade, sempre traigo unha ou dúas follas de documentación para informarme, aquí traigo casi un libro, porque a verdade é que a lei de dependencia en Galicia é algo complexo, é algo que, para explicalo como o vai explicar Marta, eu espero que se nos resolvan moitas das dúbidas que temos, pero é un tema complexo, é un tema mal financiado, é un tema que se pode facer unha primeira solicitude, unha segunda solicitude, unha terceira solicitude e seguir sin resposta. E, bueno, a ver se Marta nos aclara un poquinho máis, nos orienta e nos di como temos que facer en estos casos moitas veces dramáticos, porque, como ela explicará, moitas veces a axuda chega cando o dependente xa non está. Entón, que pasa nesos casos? Bueno, eu creo que temos moitas dúbidas, insisto, e eu canto máis estudio destas cousas, máis dúbidas me entran, pero, bueno, espero que Marta non la resolva. Por suposto, dándolle as grazas a Marta por estar aquí con nos hoxe, e, por suposto, darvos as grazas a todas e a todos, tamén por estar aquí, porque senón isto non ten sentido. Moitas grazas a todos. Boas tardes. Antes de nada decirvos que estou pois moi gratamente sorprendida, porque realmente é un auditorio cheo, non? Cheo de xente, e ademais a sorpresa que comentábamos ao entrar, non? Este tipo de cousas, as tramitacións no Concello, coa traballadora social, o cuidado das persoas dependentes, a nivel de toda España, pero en Galicia quizá máis, pois son as mulleres as encargadas, non, do grueso do cuidado, e pois me sorprende moi gratamente ver a tantos homes interesados polo tema. Bueno, a lei de dependencia é unha lei estatal que se aprobou en decembro de 2006, pusose en marcha. Isto tiña de quedar aquí para arriba, non, para arriba ou para baixo, porque o do medio é o punteiro, e arriba e do baixo, creo que o do baixo para pasar para adiante. Bueno, non sabemos a canta distancia podo estar, non? Sí, normalmente falo mellor de pé. Bueno, que é a dependencia, non? A dependencia é o estado de carácter permanente non que se encontran persoas por diferentes razóns, non teñen por que ser exclusivamente por ter unha discapacidade, non? Poden ser derivadas da idade, dunha enfermidade, ou por seren persoas cunha discapacidade, ou ben porque perden unha perda de autonomía física, mental, intelectual ou sensorial, pero o máis importante para ser unha persoa dependiente, porque hasta ahora falamos do que podería ser pois unha persoa que ten un certificado de minusvalía, non? Que ten unha discapacidade, pero non necesariamente todas as persoas que teñen un certificado de minusvalía teñen que ser dependentes. Cal é a diferencia? Que para ter a concesión ou a cualificación de persoa con dependencia precisan a atención de outra ou de outras persoas para facer esas tarefas que lle chaman básicas da vida diaria, non?
ou ben as persoas que teñen unha discapacidade intelectual, unha enfermidade mental, pois teñan que ter apoios para ter unha certa autonomía persoal, que non se baraxan por si mesmas. As características da persoa dependente é a falla ou perda de autonomía física, psíquica ou intelectual, incapacidade para realizar por si mesmos as actividades básicas da vida diaria e a necesidade ou cuidado de outra persoa. A que nos referimos coas actividades básicas da vida diaria? Pois é o máis elemental, non? O cuidado persoal, se esa persoa pode ir só ao baño, se necesita axuda na ducha, actividades domésticas varias, pois pode levar a cuchara á boca e que entre o almorzo na boca? Pois sí, pois non. Todo isto, a mobilidade esencial, desplazarse, aínda que sea dentro da súa vivenda, recoñecer as cousas, orientarse, entender e executar ordes sinceras. En realidad, o que valora a dependencia son 11 actividades básicas da nosa vida diaria, non? Unha é, por exemplo, vestirse, calzarse. Hai xente que se pode vestir, pero o mellor non pode atar os zapatos, non chega o suficiente. Bueno, pois é unha actividade básica da nosa vida diaria. Como se valora a situación de dependencia? Para toda España, esta é unha lei estatal financiada dende o Ministerio, debería de ser nunha gran parte, cada vez é menor, non chega nin ao 60%, ou se por hoxe, polas comunidades autónomas, o que aquí sería a Xunta de Galicia, e polos concellos, non? Hai un baremo que é igual para toda España. E este baremo o que valora é iso, a capacidade para levar a cabo por si mesma estas actividades, se necesita un apoio, unha supervisión, e estas valoracións sí que as fai cada comunidade autónoma. Vale? Para min este é o primeiro déficit que ten a comunidade autónoma galega. En Galicia hai establecidos uns equipos de valoración nas grandes cidades, vale? Santiago, Coruña, Ferrol, Vigo. Por exemplo, dende hai 6 meses na comunidade valenciana se formou as traballadoras sociais como que tendes aquí no Concello, como sería do Concello de Noia ou do meu Concello que é en Negreira, teñen a formación suficiente como para poder pasar estas escalas. Que ocurre con eso? Que todo o tempo que aquí tardas entre que envías a documentación, que che mandan unha carta que te din que tal día tes que ir a tal centro, porque, bueno, antes viñan máis os domicilios, parece ser que agora están recortando isto, agora ou realmente estás encamado e tes problemas de mobilidade, ou, oiga, desplaces usted a Santiago ou a Coruña onde sexa. Bueno, pois esta valoración hai en comunidades autónomas que se realiza desde a propia municipalidade, vale? Se forma a estas persoas para valorar eses aspectos sociais, que a veces son aspectos sociais, porque dentro da mobilidade dunha vivenda hai que ter en conta que non é o mismo vivir no rural que nunha cidade, que non é o mismo ter axudas técnicas ou vivir nun piso ou ter un ascensor que vivir no rural, e todo iso se pode valorar por medio de escalas, que é o que fai dependencia. Os órganos de valoración teñen en conta, primeiro, cando facemos a solicitude na traballadora social ou na asistente social, como lle queiran chamar, de cada concello, vai a pedir unha chea de documentación, primeiro cubrir a solicitude, os datos de cada persoa, da persoa solicitante, os informes de saúde e despois os informes sobre o entorno onde vive o solicitante. Eses informes fainos a propia traballadora social, que a que conoce o domicilio, o entorno, como vive e que servizos pois ten cerca a persona, non? Tamén as axudas técnicas das que se axuda, órteses e prótesis, que teña cada persoa prescrita. Que se valora? Bueno, pois o que falábamos, o cuidado persoal, asearse, lavarse, controlar as necesidades de micción e defecación, e utilizar o servizo, vestirse, comer e beber, os labores domésticos básicos, facer a compra, ocuparse das comidas, limpeza, lavado, pasado de roupa e mantemento da casa. Isto é o que se entende
que unha persona que non é dependente ten capacidade para facer. Outra cousa que sepa facelo, non? Eu, se non o fixes nunca, pois non o sabes. A mobilidade esencial, que é cambiar e manter diversas posicións do corpo, erguerse, deitarse, permanecer de pé ou sentado, desplazarse dentro do fogar ou polo contorno, polo redor do fogar. E as funcións básicas mentais ou intelectuais. Recoñecer persoas e obxetos, orientarse, entender e executar ordes e tarefas. Bueno, todos coñecemos pois a persoas que teñen bastante unha capacidade de dependencia alta, que son, sobre todo, nos núcleos rurais, e en Galicia temos unha poboación moi envellecida. Entón, isto que parece tan tonto como entender e executar ordes e tarefas, sabemos que cando unha persoa comeza a ter demencia e a demencia vai, pois, bueno, pois o que parece o máis básico realmente non o pode facer, non? Os grados da lei de dependencia. A lei de dependencia valora a dependencia que ten unha persona nestas actividades que acabamos de falar en 3 grados. Cando empezou a lei, no ano 2006, cando foi aprobada, ata o ano 2012, que foi o famoso decreto dos recortes, cada grado de dependencia se dividía en niveles. O grado 1 tiña nivel 1, nivel 2, o grado 2, despois vamos a ver como entraron as prestacións as que se teñen dereito por anos, non? En principio, o grado 1, que é o grado máis leve de dependencia, a dependencia moderada, cando a persoa precisa axuda para realizar unha ou varias actividades básicas da vida diaria. Esta abreviatura, ABVD, e de lo ver moitas veces porque son actividades básicas da vida diaria, as que acabamos de falar, polo menos unha vez ao día. O grado 2, que é a dependencia severa, cando precisa axuda para realizar varias actividades, 2 ou 3 veces ao día, pero non require a presencia dun cuidador, vale? Solo para facer esas cousas completamente. E o grado 3, que é a gran dependencia, é cando a persoa precisa axuda para realizar varias ou todas as actividades básicas da vida diaria, varias veces ao día, e pola perda que ten, tanto mental como física, pois precisa a axuda continuada dunha terceira persona, non? Que sempre haxa un cuidador. Cando se vai a valorar o grado de dependencia, e o que falábamos, pásase un tribunal, dependendo da gravedade do estado da persona, da mobilidade que teña, e aí sí que influye moito o informe que faga as traballadoras sociais, porque moitas veces non é só que unha persoa, pois, se está encamada, xa claramente hai que ir a valorar ao domicilio, non? Pero o feito de non ter apoios, non ter unha rede familiar ou veciñal que o poda desplazar, pois pode ser un motivo para que se lle vaya a valorar a casa, non? A marxe de que físicamente, por exemplo, se pudera desplazar. Unha vez se concede a revisión, o grado de dependencia, perdón, que eran os 3 anteriores que víramos, este se pode revisar. Se revisará a instancia do interesado, que o interesado empeorase ou os seus cuidadores ou a súa familia vexan que hai un claro empeoramento, os representantes, en caso de que esta persoa non teña capacidade mental para dispoñer isto, ou ben pode ser feito de oficio por parte das administracións. É dicir, en caso de dúbida, a propia Xunta de Galicia, neste caso, pois pode pedir unha revisión do grao. As causas, pois son eso, melloría ou empeoramento, ou un error de diagnóstico ou unha aplicación do baremo. Os errores existen. Non son moi habituales, de todos os xeitos. Como se recoñece a situación de dependencia e o dereito ás prestacións do sistema? Primeiro, hai que facer unha solicitude, un trámite burocrático, bastante, bueno, farragosillo, pero non é dos peores. As persoas que queiran, o que falamos, poden, a previa presentación da solicitude, podese solicitar unha valoración de dependencia en calquer momento. Eu agora mesmo podería solicitala. Vanme mandar a porra, me van a contestar unha carta e decir que non me mandan nin o valorador porque hai que aportar unha mínima información médica, non?
esta información médica non chega para valorar. Para o recoñecemento hai dúas fases. Primeiro, obter o grau de dependencia, chegar a esos mínimos donde se nos valora como persoa dependente, non? Porque necesitamos axuda. E o segundo paso é, unha vez que xa temos o grado de dependente, pois que se aprobe o Plan Individual de Atención, o PIA. No PIA é Plan Individual de Atención, suena así moi serio, moi tal, pero non deixa de ser máis que un contrato, non? Un contrato onde, por unha parte, a administración di que esta é a mellor axuda a que pode ter acceso esa persona e a persona está de acordo. E decimos que é un contrato porque se teñen que firmar das dúas partes, vale? Aquí non decide só a administración. Na primeira fase, para o grao, os órganos de valoración de dependencia que falábamos están constituídos por equipos interdisciplinares. Isto quere decir que están médicos, psicólogos, traballadoras sociais, diplomados en ciencias da saúde, que poden ser terapeutas ocupacionais e fisioterapeutas. Que fea me quedou esa palabra. Acabo de ver, así. Que piden unha proposta sobre o grado de dictame. Aquí ninguén pesa máis que ninguén, vale? Porque o médico pode decir esta persoa pois ten este problema pulmonar que lle impide respirar desta forma, pero mellor a traballadora social vai dicir que ademais no seu domicilio hai 25 escaleiras. E este señor, para ir a dormir a sexta, pois se sube esas 25 escaleiras chega afogado arriba, é dicir, non é só obxectivamente a enfermidade, é o que conleva, non? O que soporta esa enfermedade. Unha vez se reúne, pois fan unha proposta de dictamen sobre o grao, o nivel non, que xa desapareceu, e especifica os cuidados que necesita cada persoa, vale? Na valoración de dependencia, na valoración da situación de dependencia, pois temos estos pasos. Primeiro, aplícase o baremo para valorar a dependencia. É unha escala de valoración específica para menores de 3 anos. Cales son estes menores de 3 anos? Non desgranei máis, porque realmente son un porcentaxe mínimo, pero moi pequeno, solicitantes de dependencia. Soen ser menores que xa ou teñen un problema xenético desde o nacer, non? Como pode ser pois unha parálisis cerebral, un autismo, algo que se detecta xa desde o primeiro momento vía xenética, ou ben non sei a palabra, cando nacen moi pequeniños, os prematuros. Os prematuros hai un catálogo que é esta escala de valoración específica donde se valora o grado de dependencia desos nenos segundo incluso os gramos que pesan, non? Son máis dependentes ou menos, si chegan a 1 kilo, si chegan a 1,5 kg, pero realmente hai, por sorte, hai moi poucas solicitudes deste tipo. A valoración realizarase previo examen das condicións de persoa, como acabamos de decir, tendo en conta iso, o informe sobre a saúde, o informe social e o baremo. Pódese levar a cabo para o recoñecemento do grao máis recoñecementos a maiores do propio que se fai para valorar, se queda algunha dúbida, vale? Entrevistas ou probas que se lle exixan facer porque queden dúbidas. Pódense pedir informes complementarios, vale? Normalmente isto sí que se lle piden ao traballador social, ou se está sendo atendido por un psicólogo ou por un psiquiatra, por exemplo, nunha unidade municipal, pódese pedir outro tipo de informes. E despois emítese o ditame proposta o diagnóstico, situación, grado de dependencia e o que se vai a pedir. O que se vai a pedir son os servizos e as prestacións, ou as prestacións. Se notifica por carta, se non se está de acordo con ese grao, hai un plazo para presentar alegacións que faise, moitas veces o grado parece insuficiente, faise un recurso de alzada e se pode obter un grao un pouco maior, e o dictame proposta pois se leva á delegación provincial, non? A Xunta.
Isto máis ou menos volver a desgranar o mismo, é o que acabamos de explicar. Todo este proceso, desde que unha persona pide cita no seu concello, solicita, é valorado e tal, ten un máximo de prazo de 3 meses para ser contestado. Ollo, este máximo de 3 meses compútase cando toda a documentación obligatoria está entregada. Iso tamén hai que dicilo, porque a veces vamos, facemos a solicitud, faltame esta fotocopia, olvideime do informe, bueno, pois unha vez está todo o expediente, a administración ten un prazo de 3 meses para emitir o grau de dependencia. E se cumple este prazo? Pois non, normalmente non se cumple. Normalmente non se cumple. Eu acabo de preguntar, bueno, chamei a unha compañeira que é da provincia da Coruña, porque isto sí que pode haber diferencias, incluso por delegacións provinciais, e me decía que, bueno, que pode rondar entre os 3 e os 6 meses neste momento. Agora parece que reforzaron un pouquiño, pero xa sabemos todos que en período electoral se reforzan os equipos e todo se espabila e os baches aparecen tapados, non? É unha maravilla, pero, bueno, o certo é que é moi pouco probable de que se resolva nese plazo. A quen afecta a dependencia? Pois a calquera persoa, sexa cal sexa a súa idade, pero si é certo que coa idade aumentan os problemas de saúde e con eles tamén as posibilidades de atoparse na situación de dependencia. Temos xente de calquera, temos aquí unha persoa en cadeira de rodas e temos as persoas maiores. Eu acordome cando empezou a lei de dependencia, empezamos a tramitala por maio do 2007. Eu estaba en Negreira e as escolas, claro, as escolas naquele momento eran terribles. Dali non salía nadie, hasta as 5, 5:30 da tarde non salías do concello nunca, non? E era moi curioso porque a xente viña a preguntar: é que eu teño un maior na casa e é dependente. Bueno, pero que fai este maior? Está encamado? Ten algunha enfermedade? Non, ele está ben. Bueno, entonces non é dependente. Sí, porque mire, ten 90 anos, entonces sí que... No, a ver, é que el, que fai? No, pois se levanta, e vai coas vacas, e despois pois vai á horta, e recolle tal... Bueno, pero non sabe cociñar, eu teño que acompañar ao médico, e teñolle que planchar... A ver, unha cousa que non sepa cociñar, porque o que falábamos antes, porque nunca cociñou, porque nunca foi a súa tarefa na casa, non? Pero o feito de ser maior non significa ser dependiente, vale? Significa que, bueno, que os osos doen máis, que facemos as cousas máis despacio e que xa non podemos correr unha maratón de 10 km como cando se teñen 20 anos. Pero non significa que necesitemos a alguén para facer o máis básico da vida diaria, non? A capacidade de vivir máis anos sí que vai acompañada, pois eso, un aumento da necesidade dos cuidados. As estatísticas nos din que a partir dos 80 anos a necesidade de cuidados é maior. Casi a metade das persoas de idades entre 80 e 84 teñen alguna discapacidade, vale? O 47,4%. No caso das persoas de máis de 85 anos, ou 85, chega ao 63,6%. Eu sempre intento que se vexa o outro casi 37%, non? De decir, hai moita xente que está perfectamente. As características que teñen os nosos maiores. Bueno, pois o predominio de mulleres en idades avanzadas, eu sinto polos homes, pero a esperanza de vida é maior entre nosas mulleres, debemos de ser máis duras, non? A familia é a principal fonte de axuda, sobre todo nos núcleos rurais, como no caso nos que estamos en toda Galicia en xeral, non? O mellor en Madrid, en Barcelona, nas grandes cidades non, pero aquí sí. Ata os 75 anos, a vida en parella é a forma de convivencia mayoritaria. Estos son datos estadísticos, non nos inventamos. Pero a partir dos 75 cambia este estilo de vida pola vida en solitario. Platón, gran filósofo, decía: teme a la vejez, pues nunca viene sola. É unha gran verdade. Como son as familias a día de hoxe? Isto influye moito porque desapareceu o concepto da familia extensa, non?
Eu de pequena vivía nunha casa, éramos 4 irmáns, éramos meus pais e estaban os meus avós. Hoxe hai moi poucas familias así, hoxe a maior parte, ou volvemos ao mismo, varía un pouco máis entre as cidades e o rural, pero bueno, xa suele estar un matrimonio cos seus fillos, e sorte se están os fillos, porque o mellor xa están en Alemania ou xa emigraron a Inglaterra, non? Entón, este supón unha perda da estabilidade da institución familiar tal e como que decimos sempre. Hai un retraso na idade do matrimonio. Antes, con 20, 21 anos, 25, había moitísima xente casada, hoxe é raro, non? Bueno, que falábamos, a mobilidade e a conseguinte separación xeográfica, a inmigración que volvemos a ter de novo, a xente nova estáse marchando, porque realmente aquí non hai opcións válidas e viables de traballo, e hai un incremento das familias monoparentais. Estas son matrimonios que se separan e entonces monoparentais chamamos aquelas familias que quedan os fillos cun dos proxenitores, non? Con quen viven os maiores? Bueno, pois solos temos non sei se se vedes aí atrás, un 21,9%, un maior con outro 6,1%, maior con fillos un 16% e parella un 35,1% dos maiores, vale? Este para que vexades un pouco cos colorinos. Quen axuda o maior? Aquí os datos a cambio conto, non? Vemos quenes son os coidadores ou as coidadoras máis ben dos nosos maiores. Un hijo, fillo ou filla, bueno, isto está en castelano porque do insexo, non? Son datos a nivel estatal. Os xenros, sobriños, irmáns, pero basicamente son os fillos. Quen toma a iniciativa de coidar aos maiores, de que o maior viva acompañado, non? Por iniciativa propia, pois parece que bastante en España. Por decisión o 62%, por decisión familiar sobre un 20%, porque o pide a persoa, fixadevos neste dato, un 5,1%. Eu estou segura de que en Galicia ainda vai salir un pouquiño, se foran datos, non? Os galegos somos moi apegados ao terruño. Onde vivir? Pois casi todo o mundo, o 70%, pois quere vivir na súa casa. Queremos vivir a maior parte de tempo donde temos as nosas cousas, a nosa historia, a nosa independencia e probablemente teñamos cerca pois os nosos veciños, os nosos amigos e o noso día a día. Vemos que, bueno, que a residencia pública pois vai de segundo, e en casa dunha filla un 4,8%, en casa dun fillo o 0,8%. Volvemos á coidadora, non? Sexo e idade do coidador familiar. Eu non me quero estender moito porque xa é bastante larga a presentación. Pero, bueno, aquí o que nos interesa é que neste estudio que se fixo no ano 2004, isto non variou moito. O 83,6% son mulleres, as coidadoras. É dicir, moitísimas, prácticamente todas, non? O apoio ás persoas en situación de dependencia. Temos dous tipos de apoio. O que estamos falando, o apoio informal e o apoio formal. O apoio informal é a atención, bueno, que se dispensa de maneira altruista, decimos, ás persoas que presentan algún grado de discapacidade ou dependencia, que son normalmente os familiares, os achegados, pero os veciños incluso, pero tamén poden ser outros axentes e redes, asociacións de veciños, actividades que teñamos máis ou menos cercanas, pero informales, non? E o apoio formal, que son os que prestan as institucións ou as administracións públicas ou privadas. Que pasa ca crisis do apoio informal? Primeiro, o papel dominante da muller, xa o vimos, 83,6%, non? Ao cambiar o modelo familiar, os novos requisitos laborais e económicos, hoxe, para manter unha familia, para manter unha hipoteca ou para facer unha casa, pois non só é chegar con un único salario. A opinión do apoiado.
e os novos modelos sociais que falábamos, nos independizamos ou tentámoslo antes, e o papel que xogan as institucións. Isto todo está favorecendo esta crise, e esta crise que non parece importante, nos damos conta do importante que é cando aparece un falecido que non sabemos nin canto tempo leva falecido na súa casa. Aí é cando nos dimos conta de que a nosa sociedade está cambiando e hai que empezar a asumir novos retos, non? Porque isto cada vez vai a pasar máis. O que intenta a lei de dependencia é a complementariedade entre o apoio informal e os servicios formais, que podan ser unha garantía de manterse o máximo posible a esa persoa no seu medio, no seu entorno, non? E que podan que se poda desempeñar a axuda da administración a atención das persoas dependentes durante máis tempo. Unha vez se consigue o grado de dependencia, hai certas obrigacións que hai que recordarle sempre a xente, porque realmente cando hai unha inspección e son castigadas, son moi castigadas, vale? Que suministrar toda a información médica, información social que varíe. Se eu estou vivindo nesta parroquia, nunha casa onde eu estou sola e hai algún cambio, ven un sobrinho, ven un fillo, eu me traslado a outra casa, eso hai que comunicarlo, porque realmente é importante, non? Afecta a valoración do grado de dependencia e despois comunicar todo tipo de axudas personalizadas que se reciban, pois calquer outro tipo de subvención, de axuda, pois para gafas, para audífonos, estas axudas individuais que había, non? Todo iso hai que comunicarlo. Ben, a primeira fase está cerrada. A segunda fase, que é o contrato, o PIA, o Programa Individual de Atención. Aquí se llegarán a persoa dependente o acceso a un servizo de atención ou prestación económica según un catálogo de recursos, vale? Este catálogo de servizos, vamos a verlo despois, que é o que ofrece, que nos ofrece, non? Unha vez que temos a consideración de dependentes, esta lei. E a prestación económica. Hai que decir que en todo momento, desde que se redactou e se aprobou a lei, sempre se dou moita máis importancia, priman os servicios sobre os cartos. É dicir, se hai un servizo que lle vai a mellor a esta persoa, non se lle vai a conceder cartos, vale? Unha prestación económica. Xa levamos 3 meses facendo a valoración e agora hai 3 meses para cerrar este contrato, vale? Tampouco se cumplen os 3 meses. E isto sabemos, por exemplo, non sei como estades aquí en Outes en canto, por exemplo, o servicio de axuda no fogar, se as horas son suficientes, se hai lista de espera, pero hai cidades, Coruña mismamente, que podes estar meses e meses nunha lista de espera para que unha persoa se vaya a axudar a casa. É dicir, non chegan as horas que se aproban. E, bueno, metes os chistes porque realmente é así. É unha solicitude dunha lei que está moi burocratizada, non? Eso ralentiza, pois fai que todo vaya moi despacio. O procedimento de elaboración deste contrato do PIA realizouse en función do calendario de implantación e a prioridade de acceso aos servicios. Isto que quere decir? Cando se aprobou dependencia non entraron a percibir unha axuda ou un servizo todas as persoas dependentes. Foise establecendo que entraban primeiro os de maior gravedade e pouco a pouco os que iban tendo unha dependencia menor. Aquí o temos. No ano 2007 todavía existían os niveles, existiron hasta o ano 2012, entraban as persoas valoradas en grado 3. Os grandes dependentes nos 2 niveles. No 2008-2009 as persoas valoradas en grado 2. A dependencia severa, nivel 1. E así sucesivamente ata o ano 2013-2014 que entraron a percibir algo os dependentes moderados.
Eu, naquele momento estaba representando o Colexio de Traballadores Sociais, non? E comentáballe aquí a Dios que había unha entrevista que fixeran a SER, porque realmente chegáronse a ver casos moi sangrantes, non? De dependencia moderada a nivel 1, que unha vez se tiñan en conta, porque para a dependencia se teñen en conta os ingresos económicos, e unha vez se foi recortando, e o máximo recorte foi no ano 2012, chegamos a topar con axudas de 10 euros mensuais. Claro, cando ti estás un ano e medio esperando a recibir unha carta e despois lees a resolución e che din que vaya vostede a recibir 10 euros o mes, que ten uns atrasos de 320 e pico euros que os vai a cobrar en 2 tandadas semestralmente, o sea, que vas a tardar un ano en cobrar uns atrasos de 300 euros, se nos cae a alma aos pés a todos, claro, o dependente, os familiares e os tontos que tramitamos o médico que fai o informe e as traballadoras sociais que estamos vendo como realmente o esforzo ao final o teñen que facer as familias, non? É o gran problema da lei de dependencia. Non se pode aprobar unha lei que non teña un financiamento serio detrás, que non de cartos. Bueno, na resolución deste PIA, o que se vai a determinar son as modalidades de intervencións, as que máis lle conveñan a persoa dependiente, optando entre servizos ou as prestacións que se ofrezcan, non? Por ese grado. Os servicios que se estea disfrutando, esos pasan a ser parte do que aproba a lei de dependencia, ainda que xa o tiveras. Por exemplo, a teleasistencia. Estas persoas que por vivir soas xa tiñan a súa pulserilla ou o seu colgante, non? Que o comunica con a centralita, bueno, pois eso deixa de pagalo, digamos, e absorbe a propia lei, non? A axuda que lle conceden. E tamén indica as condicións individuais para a prestación e a participación do beneficiario no custo dos mesmos. Isto é o que lle chamamos o copago, non? Igual que se fixo cos medicamentos, en dependencia, pois non cobra o mismo todo o mundo porque depende dos ingresos que teña. Depende dos ingresos e depende do patrimonio. Vale? Fume para atrás, me parece. Sí, isto é importante. Na resolución que falábamos dese contrato, polo que se recoñece o servicio que queiran ter, vaise ter en conta o que pide a familia ou a persoa, tense en consideración. Si unha persoa di que non quere axuda a domicilio na súa casa, non quere que lle vaya unha muller alle a casa, pois, bueno, hai que intentar mediar e buscar outra solución, ben sea un cuidador familiar ou ben sea unha residencia si acepta. Pero, en principio, non se lle vai a impoñer nada a ninguén, vale? Bueno, o segundo párrafo que teño aí é obvio, é dicir, ti non podes deixar de percibir un servizo para ter dereito á lei de dependencia. Se xa o estás percibindo, xa o estás percibindo. E estas son as prestacións ou o catálogo de servizos aos que se ten dereito, non? Que se pretende? Pois facilitar sempre, na medida das posibilidades da persoa dependente, que este o maior tempo posible no seu medio habitual, no seu propio domicilio. Proporcionarle un trato digno en todos os ámbitos da súa vida persoal, familiar e social, tentando sempre que ademais teña unha actividade fora da súa casa, non? Dentro da comunidade. As persoas dependentes teñen acceso ao catálogo de prestacións de acordo co grado e son, o que comentaba antes, prioritarios os servicios fronte ás prestacións económicas e son incompatibles entre sí, ou unha cousa ou a outra, nunca as dúas, excepto a teleasistencia para as persoas que viven no seu domicilio. Por qué? Porque se entende que a teleasistencia, por exemplo, non se vai a cubrir se ti precisas dunha persoa que te axude no aseo, a teleasistencia non te vai a cubrir esa necesidade.
pero sí vai a cubrir a necesidade de si hai unha emerxencia que poidas avisar. Por iso é compatible con prácticamente todo na túa casa. O beneficiario poderá excepcionalmente recibir unha prestación económica para ser atendido por coidadores non profesionais. Ollo, todos sabemos que cando empezou a lei de dependencia, se había un familiar cuidando na casa, decíamos, ten unha filla que cobra por coidalo. Bueno, mentira. A filla nunca cobra por coidalo. A axuda é para o beneficiario, para a persoa dependente. Vale? Isto hai que ter en conta. Insistiume moito a miña compañeira que tramita que lle recordar a xente que poda coñecer a persoas que teñen este caso, que hai un fillo, un irmán, un sobriño que está cuidando na súa casa, que con motivo dos recortes se lle quitaran o que eran as cotizacións á Seguridade Social, xa hai moitos anos. Bueno, isto empeza de novo a partir do 1 de abril, vale? O sea, dentro de nada. Que ocorre? Que o teñen que pedir eles, na Tesorería da Seguridade Social. Hai que ir ali e hai que levar esta resolución conforme son cuidador dunha persoa dependiente e teñenme que dar de alta. Para mí é unha gran e xusta noticia, porque realmente unha persoa que non pode ir a traballar, non pode gañar cartos fora da casa, polo menos que teña dereito a unha xubilación digna ou en caso dunha invalidez que poda ter ese recoñecemento. Bueno, pois para iso é importante, porque se vos conto o que pode cobrar unha persoa que coide a un familiar e que se dedique a isto, por moito que coticen por ela, pois hai que ter en conta que non vos podo dicir unha cifra exacta porque efectivamente se teñen en conta os ingresos de cada persoa. Pero, para unha pensión de agraria de alrededor de entre 700 e 800 euros, dependendo do grado de dependencia, unha persoa cuidadora cobra entre 30 e 93 euros. Vale? Nadie se vai a facer millonario con isto. Que ninguén pense que cobra 1000 euros porque son entre 30 e o máximo de 93. E cando falamos do máximo, falamos dun gran dependente que probablemente este encamado e probablemente haxa que cambiarlle cueiro ou teña sonda ou darlle de comer na boca. Non é ningún chollo ser cuidador desto, pero bueno, polo menos manter as cotizacións, non? Ou que se volvan a restaurar, polo menos decir, podo cobrar algo cando me subí, cando chegue a idade. Estos son os catálogos de servicios, o catálogo de servicios que ofrece a Lei de Dependencia e, insisto, é igual para toda España, non? Que para Galicia. Promoción da autonomía persoal, despois vamos a explicar que é o servicio de teleasistencia, xa os fun falando máis ou menos del, é un dispositivo que está conectado a unha centralita e onde se atende 24 horas ao día, os 365 días do ano, a calquer demanda que teña a persoa, non? O servizo da axuda no fogar, que son pois as auxiliares que vedes no Concello, vale? Que van ás casas e que fan pois as labores que se lles encomenda por outro contrato. O centro de día e de noite, aquí non hai centro de noite. O centro de día para maiores si que temos, para menores de 65 anos, para persoas que teñen algunha discapacidade tamén os hai, non hai tantos, aí temos que irmos ás cidades. O centro de día de atención especializada, en Galicia pouquísimos, e os centros de noite, eu non conozco ningún. Centro de atención residencial, que son as residencias antes chamadas asilos, non? E despois temos o catálogo de prestacións económicas. Estos son cartos, pero non son cartos. É dicir, libranza para adquisición de servicios, libranza para cuidados no entorno familiar e libranza para asistencia persoal. E como administración non nos vai a poñer a esa persoa, dá unha cantidade de cartos para que ti a financies, para que ti a contrates. Ainda así, teñen que cumplir unhas condicións de formación e uns criterios para que podan ser aceptados. Recursos e servicios, pois dentro da rede de servicios sociais das comunidades autónomas está formada por centros públicos,
Bueno, en Galicia, pois, aínda hai centros públicos, pero certo que levan moitos anos sin construirse novos e non alcanzan, non chegan ás plazas. Oxe por hoxe, conseguir unha plaza nun centro público, si ti te limitas a, digamos, pois usted vive aquí en Outes, non? Entonces ten un maior e quere que este nunha residencia, pero, bueno, pois 20, 30, 40 kilómetros, como moito, pois o mellor poden estar anos nunha lista de espera. Si ampliamos esa espera a toda Galicia, entonces sí que se pode conseguir con lista de espera, pero con máis facilidade, vale? Hai os centros de referencia estatal, coñezo un en Ferrol, nada máis, de discapacidade, hai en Coruña tamén, e nos centros privados concertados, que normalmente non é que sexan concertados, se concerta un determinado número de prazas. Aquí tendes unha, Serra de Outes, antes falábamos, que ten 20 e pico prazas, bueno, pois desas, 3 prazas as concede a Xunta, vale? As concede dependencia, digamos. Bueno, dependencia, non sei se son de válidos ou de dependentes. Indistinto, vale. Que a promoción da autonomía persoal. Isto é un tipo de axuda que pode financiar a lei de dependencia. A quen lle importa sobre todo este tipo de cousas? Cando nunha familia, pois temos a un menor que nace con algún problema que necesita un apoio, e un apoio canto antes mellor e é moi constante, ou mellor visitas semanais, ou incluso varias a semana, pois como pode ser en atención temperá, non? Para ou que aprenda o máximo posible, porque coa súa discapacidade pois é importante, digamos, sacarlle o máximo partido o aprendizaxe nos primeiros anos de vida. Entonces, este tipo de recursos pois tamén os financia a dependencia, vale? Pode ser eso, habilitación e terapia ocupacional, un centro, pois, persoas con discapacidade que fan labores, manualidades ou incluso traballos, atención temperá, estimulación cognitiva, promoción, mantemento e recuperación da autonomía funcional, é dicir, que as capacidades que teñan non mermen ou non se perdan, habilitación psicosociais para persoas con enfermidade mental ou discapacidade intelectual ou apoios persoais, vale? Para que? Para ter unha autonomía o maior posible. O servicio de teleasistencia, creo que xa falamos del, non hai nada máis destacable, que pode ser independente ou complementario ao servizo de axuda ao fogar, é dicir, é compatible solicitar as súas cousas e desde logo non é compatible, non ten sentido con estar nunha residencia. O servicio de axuda no fogar aquí nos vamos a parar, porque hoxe por hoxe é o que máis se está demandando en dependencia. Por qué? Porque, como vemos, o cuidado no entorno familiar, pois moi pouca xente se pode permitir o luxo de quedarse na casa sen traballar pola prestación que hai, e outra, que nin sempre chega unha persoa, vale? O servicio de axuda no fogar está formado por unha serie de actuacións que se levan a cabo no domicilio para atender todas aquelas necesidades que poda ter unha persoa pois ao longo do día. Isto é o que descoñece a xente. Normalmente a xente ven solicitando o servicio de axuda no fogar nun 85% por limpeza, porque non pode limpiar porque non chega as cousas. Non é un servizo de limpeza. Hai moito máis. Si é certo que as atencións domésticas como limpeza, lavado da cociña ou eso entran no servicio de axuda no fogar, pero tamén outro tipo de servizos como poden ser atencións de carácter básico, como son axudar a unha persoa a levantarse, a deitarse, apoio no cuidado de higiene, o baño, o control dos alimentos, vale? Isto se pode facer dende o servicio de axuda no fogar que hai nos concellos. Atencións de carácter persoal para a realización de outras actividades da vida diaria. Eu estou segura de que están acostumbrados no centro de salud a que vai un auxiliar de clínica a pedir recetas ou a dar calquer recado dunha persona. Tamén entra dentro das súas tarefas.
Outras xestións administrativas, pois ir ao concello, pois entregar tal documentación que me reclaman, ou atencións dentro da vivenda, como eso, a higiene e salubridade, a compra de alimentos e outros produtos de uso común, a preparación dos alimentos, lavado e coidado de prendas de vestir e coidados básicos da vivenda. Este tipo de atención pódese prestar directamente polas auxiliares de axuda a domicilio ou ben por programas específicos, se hai, de lavandería municipal ou non sei se vos soa ou teredes, me imagino, o Xantar na Casa, que é o programa que se leva o alimento, non, as bandexas a cada domicilio. E despois tamén atencións de carácter psicosocial e educativo, non? De apoio, de afectividade, de convivencia, pois persoas maiores que se non vai alguén a sacalas da casa, pois o mellor nunca pasearían. Ou nenos con que teñen algún tipo de discapacidade e que con axuda de alguén pois móvense, saen. Para isto tamén está o servizo de axuda no fogar. Como atencións de carácter complementario, pois, actividades de acompañamento, socialización e desenvolvemento de hábitos saudables, prestación. Isto de hábitos saudables, por exemplo, cada vez en máis concellos, pois estás introducindo o tema de alimentación, non? Dun nutricionista que fai unhas dietas adaptadas e as auxiliares de axuda no fogar teñen a súa dieta para cada usuario. Dieta blanda, baixa en sal, o que sexa, vale? Según cada necesidade. Tamén é complementario a prestación de atención a distancia mediante esos dispositivos de teleseguimento, teleasistencia e similares. Hai outros, aparte de tal asistencia, que son ou con cámaras ou que permiten, digamos, un pouco máis de mobilidade alrededor da vivenda. Que pasou aquí? Enchufado está, non? Sí. Pagamos a factura. A ver se lle din eu non. Isto non podo apagar, non? Vai coro. Vai coro. Eu creo que sí. Manolo, é fillo teu. Ti eres o único que entende. Aquí non pagaches as facturas, se nos apagan. Eres o único que entende. Pero parece do cañón eso, non parece do ordenador, non? Sí. E eu te roubo. Eles fixeron douche bolis, se queres. Hai lápiz. É lápiz. Atencións de carácter complementario do servizo de axuda no fogar. Estas atencións sí que, pois, digamos, entre comillas, a veces se consideran un pouco máis luxo, non nos hai en todas partes, e debería de habelos, porque realmente son moi necesarios, non? E son moi útiles. As adaptacións funcionais do fogar, pois é un dos grandes déficits, digamos, que ten a axuda no fogar para funcionar ben. Que ocorre cas auxiliares de axuda no fogar? O tipo de movimentos que fan incorporar a unha persoa enferma, o baño, supoñen moitas veces un sobrepeso e teñen moitas baixas. É un colectivo con moitas baixas. O feito de ter, pois, grúas, de ter, digamos, uns complementos técnicos para axudarle a facer o seu traballo, pois funcionaría moito mellor. E me digo, bueno, e se non funciona que manden a outra, pois non é o mismo. Para a xente maior ou para unha persoa cunha demencia non é o mismo que vai a un auxiliar que vai a outra. Que un este de baixa moi a menudo, é dicir, o notan moito e lle supón un gran descalabro e si é certo que acaban adaptándose, pero costa. É o servizo de podoloxía ou de fisioterapia. Eu, cando estuve no Concello de Negreira, puxos a funcionar, porque, daquela ainda había cartos, a época de vacas gordas, un servicio de podoloxía, e a xente estaba encantada. O sea, realmente o cuidado dos pés, o que limita
a que a xente faga un pouco de exercicio, camiñe, decir, o que máis, o que menos, chega unha edad que o que non ten durezas, pois ten callos ou ten un juanete ou tal, pero que realmente lle impiden levar unha vida normal, non? Dentro do catálogo de servicios que estábamos, se recordades, temos os centros de día e de noite que ofrecen unha atención integral durante o período diurno ou nocturno as persoas con situación de dependencia e, sobre todo, axuda a manter un nivel de autonomía e apoiar nos cuidados a propia familia. É dicir, esa persoa sigue vivindo na súa casa ou cos seus fillos, pero está X número de horas e come e merenda nun centro de día, non? Realmente dá moita autonomía. E os centros residenciais que ofrecen unha atención integral tamén, faise todo aí, como se faría nunha casa, e hai un determinado número de plazas exclusivas que se deben de reservar para persoas en dependencia. Este servicio se presta pola administración pública en centros residenciais propios e concertados, habilitados ou non segundo o grado de dependencia e a intensidade dos cuidados que precise a persoa, non? E tamén hai problemas de disponibilidade de prazas e o que se está facendo cada vez máis e que é un problema moi serio é, dado que non hai prazas públicas para persoas dependentes, é derivalos a esta palabreja rara que se chama libranza para adquisición de servicios. Libranza é cando non hai unha praza que vostede poda usar ou que este relativamente cerca do seu domicilio, non dispoñemos dela, nos damosles os cartos. Bueno, pero ten trampa porque non chega tampouco. É dicir, para unha plaza residencial que pode costar tranquilamente nunha residencia barata, que non sexa moi cara, nunca vai a baixar dos 1.000 euros. Pode ser de 1.200, 1.500 ou dependendo do grado de dependencia, se é unha persona encamada e moi dependiente, un gran dependente, poden ser 1.800 ou 2.000 euros unha plaza. Unha libranza, pois o que cubre máis ou menos o máximo que se viu por aí son 300 euros. É dicir, a familia ten que aportar e ten que aportar moito para que a persoa pode estar nun centro residencial. Hai tamén a figura da asistencia persoal, que é contratar a unha persoa, un asistente persoal, se lle chama, durante un número de horas e que unha persona, por exemplo, estamos falando de alguén novo, xoven, que pode estudiar, si se lle axuda coa súa discapacidade, pode salir da súa casa, pode ir a Santiago, pode estudiar unha carreira ou aprender unha profesión, non? Pero necesita axuda deste asistente, porque non todo está preparado para ele. E basicamente, pois, estos son as libranzas. Cando non dispoñemos dos servicios, o que ofrece a administración é unha cantidade de cartos. Cando se acredite, pois, a inexistencia de prazas aceitadas ás necesidades ou non sexa posible acceder a eles porque non hai, porque non se están construindo, non? A libranza para asistencia persoal tamén é unha cuantía económica de periodicidade mensual que ten por obxecto proporcionar ás persoas en situación de gran dependencia axudarle, que tampouco é suficiente nunca, para contratar un asistente persoal e que poidan, ter a maior autonomía posible fora ou dentro da súa casa, vale? Os grandes dependentes sí que pode ser dentro do seu domicilio tamén. Isto non sei se recordades que se lle criticaba a un político de Podemos, a Echenique, que se non dera de alta na Seguridade Social, bueno, pois probablemente pola lei de dependencia Echenique estuvera cobrando unha libranza para un asistente persoal, vale? Entonces, a contratación, pois, encárgase a propia persoa dependente de facelas. Os requisitos que se precisan é que a persoa beneficiaria, a persoa dependente, tenha capacidade para decirle a ese asistente o que ten que facer.
é dicir, para exercer o seu control e darlle as instruccións. Que a persoa encargada da asistencia persoal preste os servicios mediante contrato con empresa prestadora destes servicios, ou ben con un contrato laboral ou de prestacións de servicios que ven a ser un autónomo de toda a vida, vale? Por medio dunha empresa, pero o que sí que ten é que ten un contrato e nel se deben de incluir as condicións e directrices do que vai facer, non? O horario, as funcións e a cláusula de confidencialidade. Isto é imprescindible, vale? O que fai ou deixa de facer un asistente co seu ca persona a que axuda, a que asiste, o dependente, pois ten que estar suxeto a unha confidencialidade. E a libranza para cuidados no contorno familiar, que é a que xunto co axuda no fogar máis se solicita en Galicia é a cuantía económica mensual para contribuir á cobertura dos gastos derivados da atención prestada polo cuidador non profesional para que a persoa poda continuar na súa casa. É o que falábamos de entre 30 e 93 euros mes. Que requisitos hai que ter? Que a persoa teña reconocida a situación de dependencia, que no contrato que se firma no PIA, no programa individual, se determine que adecuada tal ou cual prestación e que se cumpran os requisitos de idoneidade do cuidador. Por qué? Porque unha persoa, por exemplo, un fillo dependente, ten unha discapacidade e ten unha nai na casa, vale? Pero esta nai ten 85 anos e ten achaques de saúde. É moi difícil poder determinar que esa persoa é unha cuidadora idónea, non? Ou que ten unha filla, ao contrario, a persoa dependente, a persoa maior, e ten un fillo ou unha filla na casa que o pode cuidar. Pero ese fillo ou esa filla pois ten unha discapacidade intelectual que lle impide facer, bueno, pois a xunta non vai, dependencia non vai aceptar a ese cuidador, vale? Quere conocer as condicións e quere que se adecúen os cuidados á persoa. Os cuidados tiñanse que estar prestando con antelación a solicitude de dependencia, é dicir, non vale, ti me das esta axuda e meu fillo ven. Non, que xa se prestaran con anterioridade, é un dos requisitos, que a vivenda reúna unhas condicións mínimas de salubridade e para poder estar en condicións que se desenvolvan a persoa dependente e que a beneficiaria pois dispoña dunhas condicións de convivencia adecuados na súa casa e no seu entorno, que non poida acceder a un servicio por inexistencia de recursos públicos ou privados. Eso ocorre moito no rural, vale? Bueno, no rural é xa case nas cidades, porque xa non hai plazas en residencias en ningún lado. E que a persoa cuidadora conviva efectivamente co beneficiario. Houve un momento en que se aceptaba que a persoa residira noutro domicilio, ao principio, cando empezou dependencia. Estas condicións cada vez, bueno, pois as foron restringindo máis. Os requisitos que teñen que ter os cuidadores, por ser maiores de 18 anos, residir legalmente en España, ser familiar ata o 3º grao de parentesco, a atención e cuidados que preste o cuidador ou cuidadora non profesional a persoa beneficiaria ou dependente teñen que ser no marco da relación familiar, sirven titores e parellas de feito, vale? Non ten que haber un matrimonio ou un titor legal, a persona que firme todos os documentos en nome do dependente serviría, ter unha capacidade física e psíquica, o que falábamos, suficiente para levar a cabo as funcións de cuidado, que a persoa, pois que non sea, se ten unha idade avanzada, que non sexa a cuidadora principal ou que teña outros apoios, que haxa máis familiares na casa, vale? E sobre todo que o cuidador pois non teña reconocida a situación de dependencia, que se poida valer. Volvemos ao mismo, non? Bueno, pois damos unha ventanilla única en dependencia, pois unha vez se aprobou esta lei empezaron a aparecer empresas de todo tipo, xente que antes pois se dedicaba a
a outro tipo de negocios cambiaron, a razón social está se rindo aquí, Dios, e que é simpático porque cando se acabou o tema do ladrillo, non? Da burbulla inmobiliaria, pois xente como Florentino Pérez, hai unha empresa, Clece, pois é de Florentino Pérez, é dicir, que presta servicios a dependencia, ten axuda a domicilio, ten garderías, é dicir, terminamos de, pois sí, a dependencia dá moitos cartos. E lle quero agradecer, primeiro, por estar, e a mí me sorprende que haxa tanta xente, e segundo, porque non é doado que atendan tamén, explicar unha lei é difícil. É difícil porque non son nin atractivas, nin bonitas, nin agradables. Moitas gracias.